Que tal? Boas noites. Canal Rías Baixas ofrécelles esta noite un contrastes un tanto diferente. Este vindeiro sábado vanse celebrar os plenos de investidura nos nosos concellos e esta noite ímola dedicar a falar con algúns dos protagonistas que marcaron e marcan a actualidade política na nosa contorno. Imos conversar dun xeito máis pausado, máis relaxado do habitual tamén na televisión e tamén no día a día, non? Porque moitas veces a actualidade marca ese ritmo, ese frenético ritmo, e hoxe nos queremos botar un pouquiño o freo, pois tamén para reflexionar e tamén pois para sacar unhas conclusións de toda esta intensa carreira electoral que fomos vivindo nas últimas semanas. A nosa primeira convidada será con total probabilidade a futura alcaldesa do Concello de Meis, Marta Giraldez. Moi boas noites. Boa noite. Benvida ao Contrastes de novo. Moitas gracias. Non sei se ainda lle sigue sonando raro iso de chamarlle alcaldesa. Pois a verdade é que si mentiría se dixera o contrario. Como afronta ese reto? Bueno, pois a verdade é que o afrontamos con moita responsabilidade, como non pode ser de outra maneira, con moita ilusión, con moitas ganas de traballar e tamén con moito respeto, claro está. Bueno, se parece, antes de nada, imos repasar os datos, van ver tamén vostedes na súa casa de contado aí na súa pantalla. O Partido Popular no Concello de Meis perdeu a maioría absoluta da que viña gozando históricamente nos últimos anos. Aí están a ver, o Partido Popular ten na actualidade 5 representantes, o Partido Socialista conta con outros 5, e o Bloque Nacionalista Goberno, que ten a chave do goberno, ten un representante, e todo apunta, señora Giraldez, que o Bloque Nacionalista Galego, así xa o comunicou, vai apoiar a vostede no pleno de investidura deste sábado, non? Pois sí, temos un acordo firmado de investidura, que non un acordo de goberno, sino únicamente para a investidura, un acordo basado, pensado únicamente en prol da participación e da transparencia no Concello de Meis. Foi moi fácil acadar ese acordo, foron unhas conversacións totalmente constructivas, sempre con total concordancia no que opinábamos as dúas forzas, e que se asinou xa fai bastante tempo, o sea, non houve ningunha discusión, ningunha discrepancia. Fala de acordo de investidura, pero non de goberno. Non sei se coñece as razóns que levaron o BNG a non querer participar no goberno, ou sei que a vostedes non lles interesa que o BNG este no goberno. Non, realmente foi xa unha proposta que nos fixo o BNG na primeira conversa que mantivemos. Pois a explicación foi que, bueno, que eles teñen un concelleiro, nós temos 5, consideran que a xente, que a veciñanza de Meis votou o noso programa electoral, e é o que consideran que ten que sacarse adiante polo que hai que traballar estes 4 anos. Como cree que irá cun goberno en minoría? Bueno, pois, obviamente, a política non só é mandar, tamén é dialogar. E nós somos un partido de diálogo, o fomos sempre, o intentamos que era diálogo cando estábamos na oposición, con maiorías absolutas do Partido Popular, diálogo que nunca foi posible, sempre houve imposición, e non cabe dúda que vamos a ter que dialogar e falar moito estes 4 anos. E eu creo que vamos a conseguir grandes obxectivos e grandes retos que ten pendientes o Concello de Meis. Sí que é certo que moitas veces cando hai un goberno en minoría, ao final o resto de grupos sempre acaban poñendo paus nas rodas. Non sei se confía en que no caso do BNG pois isto non sexa así, se cree que será un aliado fiel, por dicilo de alguna maneira, nos vindeiros 4 anos. Eu penso que o BNG e o Partido Socialista temos moitos obxectivos común en canto á política que é necesaria para o Concello de Meis. E como tal, vamos a ter que acordar moitísimas cousas e estou convencida que vai haber moitísimas cousas de futuro que vai haber acordo. Que habrá tamén discrepancias, seguramente, somos dúas forzas distintas, que tamén nos separan certas cuestións, pero eu creo que no fundamental o Concello de Meis vai a sacar adiante grandes proxectos estes 4 anos. O PP perdeu a maioría absoluta, a histórica maioría absoluta na comarca do Salnés, despois de 20 anos á fronte do Concello. Cree que foi un triunfo seu, un triunfo do Partido Socialista, ou se pola contra foi o natural desgaste ou retroceso do Partido Popular? A ver, no caso de Meis non cabe dúbida que tiñamos un traballo feito de moitos anos. Quero recordar que eu era a 4ª vez que era candidata a unhas eleccións municipais, e levamos, xa non estes últimos 4 anos, senón os anteriores traballando. A xente progresivamente foi apoiándonos cada vez máis. Quero recordar que cando a primeira vez que me presentei no ano 2007 teñamos un concelleiro, ¿no? Pasamos a 3, logo nas seguintes mantivemos 3, logo nas últimas pasamos a 5 e agora mantivemos 5, pero bueno, con menos habitantes e que baixamos de 13 a 11. Iso quere dicir que a xente veu un traballo serio por parte da oposición, polo partido que gobernaba a oposición, bueno, que levaba a voz cantante na oposición. Entón, iso é un factor fundamental. A xente veu unha oposición seria durante estes últimos anos e votou cambio. A xente estaba cansada tamén de políticas, das mesmas políticas de sempre, e que ao fin e ao cabo repercutían que en cada 4 anos nos atabamos pois aquí cando debatimos ou cando hai un meeting ou cando hai unhas conversas que sempre se trataban os mesmos temas. A xente estaba cansa, a xente xa non creía no que se lle ofrecía por parte do Partido Popular.
Entón, esos dos factores confluíron nun momento determinante e conlevou a que ese cambio por fin fora posible. E ese cambio chega 40 anos despois, porque o Partido Popular leva gobernando no Concello de Meis dende que hai democracia, non? Entón, quería preguntar se sente a presión de ser a primeira persoa, a primeira muller neste caso, que é a alcaldesa deste Concello sen ser do Partido Popular. Se sente por en ese sentido algo de presión ou de medo de enfrontarse a algo totalmente descoñecido? Por ser muller non sento ninguna presión, sento solamente orgullo por ser a primeira muller alcaldesa do Concello de Meis. Sinto, como lle dicía antes, responsabilidade e presión, porque é unha cousa moi importante que vamos a facer, porque temos grandes proxectos para o Concello de Meis, temos moitos obxectivos que acadar, e a verdade é ser, dito sea a verdade, nos nunca gobernamos. Eso é o que sinto, un pouco de presión en ese sentido, pero tamén estou convencida de que, eu digo, sigo dicindo, vixen en campaña, eu digo agora, que se alguén tiña un equipo competente era o Partido Socialista e estou rodeada dos mellores. Sí que é certo iso que dicía agora vostede, non? De o que a segue a consegue, porque no 2015 vostedes quedaron a pouquiñas papeletas, a 7, 6, non lembro exactamente, de conseguir esa maioría absoluta, e ese esforzo, pois agora sí que se veu recompensado con esa maioría absoluta, e perder o Partido Popular a maioría absoluta, e agora ese percorrido, non? Ese longo percorrido, sí que agora deu os seus frutos. Non sei se a cuestión política tamén na política local é unha carreira de longo percorrido, que se soe dicir. Pois este caso sí que o foi. Outro día eu decía nunha reunión que tuvemos provincial con compañeiros de distintos sitios da provincia de Pontevedra, e eu recordaba, e dicía, eu a cuarta vez que me presento, e a política sí que ten un percorrido, e a xente cando ve traballo, cando ve seriedade e honestidade, ao final o acaba recompensando. Non sei se o apoio que colleitaron eses 5 concelleiros continúan a ser a segunda forza, o Partido Popular mantense como a primeira forza, aínda que non tenga a maioría absoluta, se era o apoio que agardaban, se quizáis agardaban un pouquiño máis. Mire, o que non agardábamos era estar pendentes de ata o último voto da última mesa electoral. Certo é que fixemos un traballo moi grande estes 4 anos e, sobre todo, estes últimos meses tivemos moito contacto directo coa xente, falando con veciños e veciñas, con asociacións, con colectivos, e a xente nos manifestaba que quería cambio, e máis estes últimos 15 días de campaña electoral. Entón eu pensei, sabía que o resultado iba a ser así, pero igual pensei que sí, que o PP tivera máis baixada de votos. Teño que ser sincera co que opino, e eu opinaba isso. Non esperaba estar pendiente que chegaran os últimos resultados da última mesa para saber se non houve tanto apoio por parte dos veciños tal como agardaban vostedes. Sí, apoio houbo. O que pasa que o Partido Popular, cando goberna, é unha pisonadora, non o vamos a negar, e seguramente os últimos días de campaña, ese desembarco en Meis de persoas do Partido Popular, de cargos, dicindo que se a oposición, o tema tan conflictivo que foi o do parque acuático, que si Ana Pastor, o último día de campaña, na zona onde se vai a construir o parque acuático, si Alfonso Rueda, dicindo que si o parque acuático se iba a empezar o luns, que se non se empezara antes, fora por culpa do Partido Socialista, cousa que é radicalmente falsa, e ademais se abosou, porque chegou o luns e non pasou nada, por desgracia. Entón, considero que iso sí que mobilizou a última hora algún voto de cara á dereita, de cara ao Partido Popular. Parece que xogou limpo traer, por exemplo, o vicepresidente da Xunta a 48 horas das eleccións a visitar un proxecto que aínda non está en construción. Non só me parece xogo limpo, que non o é, me parece feo e, ademais, me parece unha falta de respeto de cara aos veciños e as veciñas. Eso foi o que me pareceu e o dixen no seu momento. O certo é que vostede é licenciada en Dereito, traballa como abogada, aproveitándose, por dicirlo de alguma maneira, do seu perfil, que lle pode aportar vostede dentro do Concello, que lle pode aportar vostede aos veciños e ás veciñas? Eu creo que máis alonxe da miña preparación, eu creo que a experiencia na oposición, levou xa moitos anos, e sei das demandas e das necesidades dos veciños e das veciñas, e para levar a cabo esas cuestións que nos plantexan os veciños, esas necesidades, non fai falta ser licenciado en nada, hai que poñerse na súa pel. Estes últimos días, estes 15 días que pasaron desde as eleccións, recibín tantas e tantas chamadas de xente que ten problemas tan sinxelos, pero tan difíciles de solucionar, ou que polo menos non acadaron unha solución en estos anos, xente que necesita unha cama articulada e que non ten medios para comprala, xente de asociacións que se ven que faltan uns meses para celebrarse unha determinada festa e non queren que pase o que pasaba até de agora, non? Por exemplo, que todo a última hora. Son cuestións de vontade política, de ilusión, de ganas de facer as cousas. Eu creo que non fai falta. Eu son das que penso que para que funcionar ben en política non fai falta ter unha grande carreira, hai que ter vontade de facer as cousas. Falábamos agora do Aquapar hai un momento que, como dicimos, xogou tamén o seu papel durante a campaña electoral. O Partido Popular acusaba o Partido Socialista de que vostedes non querían ese parque acuático no Concello de Meis, e agora pregunto, e agora que vostede ten a responsabilidade de sacar adiante ou poñerlle fin a ese proxecto, que quere facer con el?
É que nós sempre dixemos que o Partido Socialista de Meis estaba a favor do parque acuático. Sería ilóxico que un partido que quere gobernar Meis, que quería gobernar Meis e que o vai a gobernar, estuvera en desacordo cun proxecto que vai a traer visitas a Meis, que vai a acarrear postos de traballo, que vai a conquerir postos de traballo que tanto necesita a veciñanza de Meis. Estamos a favor de parque acuático. O que non estábamos a favor é de como estaba facendo o Partido Popular. Creo recordar que o parque acuático é un proxecto estrela do Partido Popular de fai 12 anos. E só se falaba de parque acuático cada 4 anos cando había eleccións. Estes últimos anos, estes últimos meses, o Partido Popular empezou a tramitar todo o proxecto relativo ao parque acuático fai uns meses. Presenta un proxecto, hai que facer alegacións, nos detectamos uns errores e fixemos unhas alegacións con 3 puntos totalmente constructivos. E logo se nos bota a culpa, para que se subsanaran esos problemas, nada máis, e logo se nos bota a culpa que non se pudo iniciar as obras do parque acuático. As obras non se puderon iniciar porque non estaban os permisos pertinentes. E máis, o día 22 de maio, 23, creo recordar, uns días antes das eleccións, se convocou un pleno extraordinario no Concello de Meis para determinar as obras que se van a levar a cabo para a extracción de aguas residuais do parque acuático, o sea, para o alcantarillado. É dicir, non se podía haber iniciado as obras porque non estaba nin aínda claro a onde se van a verter as aguas. Por certo, en que punto están esas alegacións que vostedes presentaron? Non sei se teñen novidades niso. Sí, bueno, nos chegou unha resolución, certas cousas subsanaron, as outras non eran necesarias, e as obras do parque acuático, unha vez que agora tomemos posesión o próximo sábado, pois, xa o digo sempre, o primeiro que vou facer é chamar á empresa promotora, poñer as cousas claras, ver como está a situación, porque ata agora foi imposible reunirnos con esa empresa. Nós estivemos sempre interesados en saber desas cuestións de primeira man, pero con quen nos entrevistamos e que nos informaba dunha forma obxectiva era o técnico municipal. E el mismo nos decía, é imposible que se inicien as obras porque faltan os permisos pertinentes. Por eso a mí me doi un pouco a actitude que tiña non só o Partido Popular, senón tamén o responsable desa empresa, que salía en medios de comunicación dicindo que as obras non se comenzaban por culpa da oposición de Meis, cando non era certo, e eu sabía de primeira man porque era parte en ese proxecto. Fonose dando varias datas, non, de apertura do parque acuático, creo recordar incluso na pasada Semana Santa, que xa podería estar en marcha, tamén se deu como unha data de apertura ao verán que temos aquí ás portas xa. Non sei se quizáis estes cambios de goberno pois poidan afectar, se quizáis poidan acelerar o proceso, non sei vostede como manexa os prazos que lle gustaría polo menos conseguir. Miren, nós vamos a aterrizar no Concello este sábado, o próximo lunes empezaremos a traballar, xa lle digo que é unha das cuestións que despois de atender a esta xente que ten problemas por unha cama articulada, etcétera, que para min é prioritario, o seguinte é poñernos co tema do parque acuático. Se agora está, con estas observacións que se fixeron no proxecto, que se fixeron cambio, se agora está todo dunha forma correcta, se van a iniciar as obras, se efectivamente esa empresa sigue interesada, se efectivamente están os inversores, que son os que teñen que desembolsar, e nós vamos a apoiar que ese parque acuático se abra o próximo verán, que é precisamente que creo que a última noticia que temos por parte da empresa, que quere abrir o próximo verán. De feito, o último que sabemos son unhas declaracións que fixo esta semana o alcalde en funcións, que dice que se está reaxustando o proxecto, co cual tamén será imposible que se empece hasta que se reaxuste de todo, non? Unha vez que este eso, nós vamos a apoiar, por suposto, que comecen as obras canto antes. Falando de proxectos que non están abertos, a cafetería da Ruta da Pedra de Auga, que leva xa o seu tempo pechada, non sei se teñen intención polo menos de arranxar todos os problemas que houve aí e tentar que esa cafetería volva a abrir. Esa cafetería lle daba moita vida á Ruta da Pedra da Auga e tamén está cerrada pola incompetencia e pola mala xestión do Partido Popular destos anos. Aquí había dúas cuestións. Había unha cuestión civil, que sabían se tiveron ocupado uns terrenos dun particular, co que hubo un litixio, que en primeira instancia gañou o Concello, pero que logo perdeu nas seguintes instancias e hai que devolverlle a ese particular ese terreo, co cual agora hai que comprarlo, hai que chegar a un acordo con ese particular. Esa é unha cuestión. A outra cuestión era o tema do aluguer que había da empresa que tiña unha concesión, que, como ben sabe, nos detectamos que había certas irregularidades, descubrimos que esa empresa nunca pagara o aluguer, que levaba, cando nos o descubrimos, levaba xa, non sei se 8 ou 9 anos, 4 dos cales de forma ilegal, e polo cual puxemos os feitos en coñecemento da Fiscalía, porque consideramos que era moi grave o que estaba a acontecer, porque nós levábamos preguntando por ese tema anos en plenos. Se nos decía sempre que estaba todo de forma correcta, que estaba de forma legal, que cando finalizara a concesión que se iba a sacar novamente ao concurso. Cando ao final podemos obter o expediente, ter acceso ao mesmo, vemos que esa empresa nunca pagou o aluguer e que xa levaba 4 anos fora de contrato. Nos pareceu a verdade que unha tubadura de pelo, pero non a nós, que nós ao fin e ao cabo estábamos facendo o noso traballo de cara á veciñanza tamén. Entón, bueno, por consecuencia deso, hai unhas dilixencias incoadas no juzgado de Cambados,
por unha presunta prevaricación administrativa, pero a nosa intención é de regularizar a situación, porque obviamente sí que é necesario, lle daba moita vida á zona e consideramos que sí que hai que sacar tamén ese proxecto adiante. Xa me dicía que un dos seus proxectos prioritarios é darlle solución á cuestión do Aquapark, pero o luns, cando chegue ao Concello, xa como alcaldesa, en que se vai poñer a traballar? Cales son as prioridades máis urxentes para o Concello de Meis? Pois para min o máis prioritario é reunirme ca asistenta social e ver as necesidades de xente que ten estas necesidades tan perentorias, non? Para min iso é fundamental. Iso vai a ser o meu traballo do luns a primeira hora e logo a partir de aí empezar a traballar en todos os proxectos tan paralizados. Sabemos que hai obras apoiadas por as obras da Praza de España, que temos moito interese en saber como están esas obras, porque ainda faltan parte dos traballos por executar, queremos saber se se está ao día nos pagos que as empresas que están traballando, se se está facendo de forma correcta con arreglo ao proxecto, esa obra. Hai moitas cuestións nas que temos que poñernos a traballar, claro. Nos vai a quedar moi corta a semana, a primeira semana de traballo. Dicía vostede antes que ese pleno quedou reducido de 13 a 11 concelleiros pola reducción de poboación. Meis está por baixo agora mesmo dos 5.000 habitantes. Non sei se preocupa a cuestión demográfica. O certo é que Meis é un concello que está a medio camiño entre Pontevedra e Vilagarcía, pero que perde poboación, que non consigue converterse nunha referencia para máis xente, non, para a nova poboación, para a xente moza, para asentarse a vivir aquí. Que pensa facer vostede con isto? Pois mire, ese é un tema dos que tamén xa falamos moito durante estes anos. Temos un concello, e ao mellor queda mal que diga agora que vou ser a alcaldesa, non? Temos un concello maravilloso, que está situado nun sitio excepcional, moi ben, como acaba de dicir, moi ben situado. Comunicacións moi boas tamén. Por que a xente non se queda en Meis? Porque lle faltan servicios básicos, e o comentábamos sempre. En Meis non hai plan Madruga, hai xente que ten que estar empadroada, que ao mellor vive físicamente en Meis, pero ten que estar empadroada en outros concellos, porque non teñen comedores escolares nas escolas unitarias, porque non hai plan Madruga, porque tampouco se fixo nada durante estes anos por poñer estes proxectos en marcha, porque non hai vivendas sociais, porque ao mellor teñen que ir a outros concellos daqui, limítrofes, para poder obter unha vivenda social. Son cuestións prioritarias, que non hai traballo, que non hai industria. Por que? Pois porque o Partido Popular decideu excluirse do polígono Barro Meis, e agora xa non temos polígono ali. Se está traballando, ou queremos empezar a traballar co polígono de Vilanoviña, que ali temos chan industrial, para polo menos poñelo en marcha e que se podan implantar algunhas empresas que sabemos que xa están interesadas. Son moitas cuestións, e todo isto, se ese traballo se fai ben, que ao fin e ao cabo é traballo moi gordo, moi importante, o que vai a conlevar é que a xente volva a empadronarse en Meis e poder subir do límite dos 5.000 habitantes, que é o que nos fixo baixar de categoría. Agora que falaba do polígono de Barro Meis, non sei que ten vostede pensado facer con iso, porque sí que é certo que houve como unha separación, houve un par de empresas, creo recordar, que eran grandes empresas internacionais, que supostamente tiñan intención de asentarse no polígono de Meis. Non sei se ten información sobre iso ou se pretende reconducir a cuestión industrial e reunificarse coa parte de Barro. Mire, eso acaba de dar usted a resposta, supostamente. Preguntamos decenas de veces cales eran esas empresas, que estaban as negociacións para instalarse en Meis, e sempre se nos dixo polo alcalde, polo Partido Popular, que non diría o nombre, que non iba a dar máis datos porque igual se gafaba o proxecto. O único que sabemos en relación co tema do polígono industrial é o que saiu en prensa, que había un proxecto para urbanizar esa parte de Meis do polígono industrial, que estaba contratado unha empresa, pero nada máis, será outra das cousas que teño que eu agora empezar a traballar, que teremos que empezar o meu equipo a traballar nelas, porque a verdade que nos parece un pouco difícil poñer a andar un polígono industrial que non hai nada, só hai árboles, é un monte, un arbolado. Cando ao lado temos un polígono industrial como de Barro, totalmente urbanizado, cas parcelas segregadas. Quero dicir, unha empresa que se teña que instalar en Meis vai a ter que invertir moitos máis cartos que a que se vai a instalar en Barro. O gallalla empresas que se queran instalar en Meis, pero a verdade, en estes momentos, eu sin ver a documentación, sin falar con esas empresas que nunca falei ni sei cales son, porque se nos ocultaron os datos, non podo opinar sobre o tema, claro está. Pero de entrada vería con vos ollos volver ao modelo anterior, ao polígono de Barro Meis? Eu eso consultei cando estivemos facendo o noso programa electoral, porque a verdade eu creía que era a solución máis viable, pero preguntei onde había que preguntar quen sabe do tema e me comentan que é totalmente imposible, porque o polígono de Barro Meis xa non existe. Ora existe o polígono de Outeda Curro e o polígono de Barro. De feito, as rúas, as zonas verdes se van a entregar xa ao Concello de Barro. Meis deixou de ter polígono.
Bueno, non sei se lembrará no debate, cando tivemos aquí o debate co resto de candidatos, que falamos moito e moi intensamente da cuestión da transparencia e da rexeneración democrática. Vostede dicía que urxía máis transparencia no Concello e tamén unha rexeneración da actividade política. Agora é o seu momento, que vai facer para mellorar estas cuestións? Pois sí, ese era o noso punto, o primeiro punto do noso programa e ademais vai no acordo marco que chegamos co BNG para o acordo de investidura, non? O Concello de Meis paga unha empresa para que manteña unha páxina web que está totalmente desactualizada. O que pretendemos é pois, que na páxina web se informe os veciños de cuestións como gastos do goberno, canto cobran os concelleiros, canto cobra a alcaldesa, canto cobra un concelleiro ou outro, información acerca de a axenda, porque os veciños e as veciñas de Meis teñen que saber a que nos dedicamos os políticos no horario laboral, cuestión sobre as actas dos plenos, as actas das xuntas de goberno, que se graven os plenos, que é unha cuestión que nos levábamos pedindo moito tempo, porque detectamos que o mellor, cando a xente asiste a un pleno, a actitude de quen estaba gobernando era distinta que cando non asiste ninguén e é un mero trámite, non? Para nós é fundamental que esas cuestións se publiquen, que se publique pois, a relación de bens. Hoxe mesmo vimos de firmar, entregar á Secretaría Municipal a relación de bens dos concelleiros que rematamos estes 4 anos de mandato. Teremos que presentar o sábado a dos próximos 4 anos. Os veciños e as veciñas teñen dereito a saber, canto tiña un alcalde ou alcaldesa ao principio do mandato e canto ten ao final. Porque é unha cuestión pois, que establece ademais a lei, é unha cuestión que ademais é de transparencia e que ao non ter nada que ocultar, a mí non me vai importar nada que a veciñaza de Meis sepa cales son os meus ingresos, porque non teño nada que ocultar. Falando diso, non sei se vostede vai ter unha dedicación exclusiva, se vai dedicar ao 100% á actividade municipal. Mire, eu me cuidei bastante, que xa lle comentei antes, de levar na miña lista ao que consideraba e sigo considerando o mellor equipo. Entón, eu vou a seguir traballando, vou a ter unha media dedicación e vou a atender os veciños, os veciños van a estar sempre atendidos pola alcaldesa, porque o día que non este de mañán ou que non estén unhas horas pola mañán, vou a estar pola tarde. Pero vou así tamén seguir desempeñando o meu traballo porque é a miña vocación e me gusta e considero ademais que vou a poder compatibilizar as dúas cuestións. Bueno, José Luis Pérez este vez foi alcalde durante 20 anos, e seguro que tamén vostede, non? Leva dende 2007 no Concello, compartiu moitos momentos políticos con el. Se me tivese que dicir algo del, que sería? Pois que é unha persoa inteligente. Teño que recoñecer que sempre hubo un trato cordial, un trato amable, un trato de respeto, e ademais eu sempre vou a ter respeto a José Luis, porque foi o alcalde que votaron os veciños durante moitos anos e solamente como eu teño respeto aos veciños e tamén eu teño a él, nada máis que me cabe esa palabra de respeto. Bueno, pois Marta Girález, moitísima sorte, parabéns por ese resultado electoral, moitísima sorte nesta nova andaina e como non estaremos pendentes durante estes 4 anos aquí en Canal Rías Baixas a toda a actualidade que vai xurdindo no Concello de Meis. Moitas gracias a vos. Bueno, pois así facemos o primeiro alto no camiño, descansamos un chisco e de contado visita este plató de contrastes o que será o líder da oposición no Concello de Pontevedra, o popular Rafa Domínguez. Seguimos no Contrastes aquí en Canal Rías Baixas e marchamos agora ata a cidade de Pontevedra. Ali vai gobernar Lores, o BNG vai gobernar, pero que está por ver se vai gobernar en solitario ou se pola contra finalmente haberá un bipartito co Partido Socialista. Antes de nada, imos repasar os datos, imos ver como quedou o pleno a Corporación do Concello de Pontevedra, van a ver tamén de contado nas súas pantallas. O BNG retrocedeu, pasou dos 12 aos 11 concelleiros, o Partido Popular subiu, tiña 7 e agora vai ter 9, tamén incrementou a súa representación o Partido Socialista de 3 actas que tiña no 2015, agora vai ter 4, e por último, a última forza en entrar no consistorio foi Ciudadanos, que mantén a acta da que viña gozando, quen desapareceu do mapa político da Corporación da cidade de Pontevedra e Marea Pontevedra, que tiña 2 representantes e que agora quedou fora. Temos aquí connosco no plató do Contrastes ao líder do Partido Popular, quen será tamén o líder da oposición no Concello de Pontevedra, Rafa Domínguez. Moi boas noites. Benvido ao Contrastes. Que lle parece esa posibilidade de que finalmente haxa un bipartito entre o Bloque e o Partido Socialista? Bueno, a verdade é que estaba falado nos últimos meses, a sintonía que había entre o BNG e o Partido Socialista foi moi intensa. Nada que ver con aqueles 4 anos anteriores no que o BNG e o PSOE, sendo os mesmos líderes que agora, discutían, berraban e peleábanse todos os días. Por lo tanto, eu penso que van chegar a un acordo, eles falan de que teñen boa sintonía, e isto significa 2 cousas. Primeiro, que o BNG ten un resultado peor do que tiña, porque
o que temos claro que o BNG vai ter que ceder parcelas de poder. O PSOE, cando antes conseguía gobernar en solitario, e agora ten que ceder, e segundo, que vai haber dous partidos políticos a dirixir o Concello. Por lo tanto, eu espero que as decisións sexan as correctas, que teñan unha boa sintonía para o mellor para os pontevedreses. Moito se falou nas enquisas, sobre todo, de que Lores desta volta sí que ia conseguir esa maioría absoluta, e finalmente non só quedou sen esa maioría, senón que ademais tamén retrocede o Bloque. Ben, temos que dicir que Lores está moi triste o día das eleccións, porque ele contaba con ter 13, 14 ou 15, el falaba, a verdade, que baixou e tivo un retroceso importante un concelleiro. Ese retroceso do BNG tamén foi contrarrestado cun ascenso moi importante do Partido Popular. Sí. E temos que ter en conta que o Partido Popular está nunha situación dunha derrota moi significativa nas eleccións xerais, que tiñamos 66 escaños en Madrid, e viñamos dun contexto moi complicado, e cando as enquisas nos dan 5 concelleiros e ao final sacamos 9, foi un resultado moi bo para Pontevedra. A que atribúe vostede o ascenso do Partido Popular, porque é certo que mellorou os resultados incluso de Jacobo Moreira, que colleitara 5 representantes, agora vostedes van ter 7. A verdade, no, de 7 a 9. Perdón, de 7 a 9. A verdade é que o PP de Pontevedra foi a cidade das 7 grandes de Galicia que máis concelleiros subiu. En Vigo perdemos 3, en Ourense perdemos 3, en Pontevedra fomos a única que subimos 2. Eu achaco a traballo do todo o equipo, un equipo que traballou nos últimos 11 meses dunha forma frenética todos os días, chegando á rúa, chegando a xente, falando co xente, estando na rúa, que é o máis importante, ao pé da rúa. Eu non son un home moi de despacho, sou de estar pois ou nun furancho, nun bar, nunha asociación, cun veciño, e penso que iso se transformou nun moi bo resultado para o Partido Popular. A xente observou que hai un proxecto moi serio, un equipo moi potente, e entre todos penso que logramos un bo resultado. Este resultado tamén serviu, digamos, para reforzar o seu liderado, sentese líder indiscutible dos populares pontevedreses. Bueno, eu xa me sentía antes, pero é verdade que agora sí que os bons resultados electorais nun contexto difícil sempre son un espaldarazo a túa xestión, porque ao final ti podes traballar moito, podes facer as cousas como entendes ben, pero se despois a xente non consigue os resultados electorais, pois poden surdir voces discordantes. Teño que dicir que no ano que levo como presidente do Partido Popular non houbo ningunha voz discordante, non houbo nada que non fose sintonía, ao contrario, conseguimos involucrar a moitísima xente no proxecto do Partido Popular, e iso foi moi importante para que ter estes bons resultados, porque todo o Partido Popular de Pontevedra camiña na mesma dirección. Era a primeira vez que vostede se presentaba ás eleccións, non sei se durante a campaña electoral, incluso na noite electoral, estivo vostede con certa vertixe, a ver que podía pasar, a ver se o efecto Rafa Domínguez podía funcionar ou non. Non, eu estuve moi tranquilo, son unha persona moi tranquila no xeral. Claro que queres ver os resultados electorais, é unha experiencia que eu lle diría a todo o mundo que se pode ser presente para que teña experiencia de vivir unha noite electoral, sobre todo se tes un bo resultado. Pero a enquisa das 8 da noite da TVG nos daba 5 concelleiros e a Lores 13-15, e despois quedamos 11-9, polo tanto o resultado superou con moitas expectativas, pero nós tiñamos unha moi boa sensación na rúa, nós estivemos toda a campaña, foi unha campaña espectacular, fomos, sen dúbida, o partido que máis traballamos, fomos o que máis estivemos coa xente, e a verdade é que tiñamos unha moi boa sensación na rúa, pero claro, iso ás veces non se traduce en votos, que queríamos dicir. Fala vostede dunha boa campaña electoral, tamén houve moitas voces que dicían que detrás da campaña electoral do Partido Popular estaba Ence. Bueno, eso o dixo o alcalde, porque o alcalde se vía cunha maioría absoluta que nunca conseguiu en Pontevedra, e a noite electoral tiña unha decepción tan grande que non sabía a quen culpar, e entón, en vez de culpar a unha mala campaña do BNG, que foi nefasta, a verdade que foi a peor campaña que eu vivín do BNG e de Lores nos últimos anos, é unha moi boa campaña e un bo candidato como son eu, pois empezou a buscar excusas e balóns fora, e empezou a falar de millóns de euros e de que se había, a xente se estaba compaginando contra él. Non, o que pasou que tivemos unha boa campaña, a xente identificou que tiñamos un proxecto serio para Pontevedra, identificaron que hai un proxecto esgotado, un proxecto de Lores que está xa nun final de ciclo. É como os equipos de fútbol, ti tes un final de ciclo porque ademais se te van as estrelas, se vai Bará, se vai Lejísima, se vai a Concelleira de Deportes, se vai a persona a mano dereita en comunicación de Lores despois de 15 anos, toda esa xente se está indo, e o que está entrando son o que eu chamo
cachorros do BNG que son moito máis radicais e que non teñen o empaque que teñan estes concelleiros que se van, polo tanto, a xente está identificando que o BNG está xa nun final de ciclo moi serio. Sí que é certo que o incerto futuro de Ence non lle xogou malas cartas ao Partido Socialista, porque no caso das municipais incrementou os resultados e nas xerais, se non me equivoco, foi a forza máis votada na cidade de Pontevedra. O PSOE arrasou nas xerais e foi probablemente a forza política que máis estivo contra Ence, polo tanto, son argumentos de mal perdedor, cando perdes e non sabes que dicir e non sabes por qué, é o que sucede. Mentres el faga malos diagnósticos sobre os resultados, será bo para o Partido Popular porque non estará facendo autocrítica do que fixo mal, que foron moitas cousas. Vostedes din que o ciclo do BNG está rematado, pero aí continúan como a forza máis votada, a pesar de todo. Sí, non. Eu chamei a noite das eleccións o alcalde Lores para felicitalo, vai ser o alcalde, iso non estamos en dúbida, pero a verdade é que el contaba e iba dicindo por aí que ia sacar maioría absoluta e quedouse moi lonxe daquilo. Non só iso, sino que o BNG perdeu peso porque agora ten que ceder parcelas de poder que antes manexaba. E eles din que o mellor está por chegar, era o seu eslogan de campaña. Se callar o PSOE vai facer que o mellor estesa por chegar, para estar con eles, pero a verdade é que ata o eslogan foi moi malo, porque despois de 20 anos dicir que o mellor ainda está por chegar, a xente non o comprou. Hai moitos proxectos que ainda teñen no tinteiro, pero que este é o momento de sacalos adiante, non? O recorrente, falar do rural e de moitos outros asuntos que están na axenda da política pontevedresa ainda hai tempo. Pontevedra ten problemas crónicos, e eu penso que Lores non vai ser capaz, non vai ser quen de sacalos adiante. Por exemplo, o saneamento rural, falou aquí neste plató de 100 millóns para o rural que tiña, e nos enteramos a semana pasada que pediu 1 millón de euros para o rural. A miña pregunta é onde están os outros 99, que nos estamos preguntando por eles. O transporte público, bueno, hai moitísimas cousas, os clubs deportivos que ainda non cobraron as axudas, por tanto, hai moitísimas cousas que son crónicas en Pontevedra, lugares para aparcar. En Pontevedra non tes onde aparcar, os aparcamientos disosorios son escasos e de mala calidad. Hai moitísimas cousas que podemos facer. Os barrios, o modelo de cidade que ten que progresar. Bueno, hai moitísimas cousas e o Partido Popular o que vai facer é, na oposición, con 9 concelleiros, que lle dá unha entidade moi importante, auditar cualquier actuación do Concello de Pontevedra. Precisamente pola súa estrategia, pola estrategia do Partido Popular, lle quería preguntar eu agora, pola estrategia que van levar a cabo neste mandato, que tipo de oposición queren facer vostedes? Nos facemos sempre unha oposición constructiva. Primeiro que temos que é auditar cualquier actuación do BNG e do PSOE se entra no goberno. Cualquier actuación do Concello de Pontevedra, cualquier factura que se pague, o Partido Popular ten que saber exactamente por qué, para qué e como se paga. En iso temos que estar e controlar que o que nos dixeron os pontevedreses que fagamos. Pero ademais vamos facer propostas constructivas e máis. Se o PSOE e o BNG traen algunha proposta constructiva para Pontevedra e que se sabou para Pontevedra, o Partido Popular non só non se vai oponer, sino que se vai sumar para todo o que se sabou para Pontevedra. Por lo tanto, nosotros estamos coa idea de que o que se sabou para Pontevedra é bo para o Partido Popular. Por certo, agora que vostede falaba do modelo de cidade, sí que é certo que moitas veces vostede mesmo recoñeceu que o feito estaba ben feito, pero que había cousas que non acababan de convencerlle, non? Que había que darlle un impulso definitivo, quizáis, ao modelo. O modelo de cidade o disfruto todos os días coa miña familia e ninguén pode ir en contra del. Agora ben, hai dúas cousas. Primeiro, Pontevedra non pode ser a cidade con máis paro de toda Galicia. Eso é un drama para Pontevedra, para sobre todo para a xente nova e as mulleres de Pontevedra que non consiguen un empleo en Pontevedra. Pero ademais, o modelo de cidade ten que abarcar tamén o que é os barrios periféricos. Teñen que ter actuacións que nos últimos anos non se fixeron obras e ademais as parroquias, que foi onde tivemos os mellores resultados, teñen que ter actuacións e teñen que estar cuidadas porque levan abandonadas 20 anos e iso non o podemos consentir. Agora que fala vostede do paro, comentaba a cuestión do paro, sí que é certo que non é unha competencia directa da administración local, pero sí que foi o eixo case da súa campaña, a campaña do Partido Popular. Que falla entón en Pontevedra para Pois fallan tantas e tantas cosas, temos uns impostos elevadísimos que nós sempre dixemos que tiñamos que baixar, falla que tardamos 15 anos en uns terrenos industriais para dar a licencia, tardamos 15 anos en facelos no BAO, falla que temos malas comunicacións, falla que o Concello non ten ningunha única política activa
para axudar o pequeno comercio, falla que non conseguimos que a xente de fora veña a Pontevedra a consumir, por lo tanto, fallan tantas e tantas cosas, non é un diagnóstico de unha cousa e vamos solucionalas, son moitísimas cousas que crónicamente se están facendo, pero unha das cousas, por exemplo, máis importantes é que non temos transporte público, sen transporte público a xente non se pode acercar ao centro da cidade ou non se pode desplazar de outras cidades a Pontevedra facilmente ou non teñen sitio para aparcar. Eu collo o coche e entro en Vigo en 5 minutos, collo o coche e entro en Cambados é moi sinxelo, incluso Coruña, Santiago un poquinho máis difícil, pero tampouco é difícil porque ten varias entradas. En Pontevedra casi imposible entrar no centro, e xente o que fai se vai fora. Vostede vai continuar como voceiro do grupo municipal, pero tamén vai asumir o que falábamos agora, non? As cuestións do emprego, vai nas asumir tamén vostedes, vexo que a cuestión do emprego, do paro, seguirá sendo o eixo tamén da súa labor de oposición. É que é fundamental. A cidade de Pontevedra, se non ten riqueza, se non ten empresas, e se a xente non ten emprego, a cidade vai ser unha cidade triste por moi bonita que sexa. O que temos é que esta cidade que é preciosa, mantela, pero dando oportunidades aos novos e as novas que podan traballar en Pontevedra, que é o maior drama que temos en Pontevedra. Ese é a miña obsesión en Pontevedra. Eu sempre digo que teño un fillo de 8 anos, eu quero que dentro de 10, 15 anos o meu fillo traballe en Pontevedra, non teña que irse fora, pero como o meu fillo hai moitísima xente nova que están buscando oportunidades e que non consiguen, e a xente está tendo a sensación de que en Pontevedra, salvo en hostelería en verán, non hai traballo, porque non hai empresas, non hai oportunidades, é moi difícil. O outro día vostedes, o Partido Popular, lanzamos unha pregunta, dicía directamente, interpelaban directamente a Miguel Anxo Fernández Lores e preguntabanlle se ia continuar ata a fin do mandato, se ia esgotar o mandato el liderando o Concello. Por que sospeitan que Lores vai marchar antes do 2023? Bueno, pois sinceramente porque foi algo que se publicou fai un ano, un periodista novo de Galicia o publicou e ninguén saiu a desmentilo, porque se lle pregunta continuamente por que Lores leva 20 anos, por que público que está cansado e que el non ten as forzas que tiña antes, por lo tanto, é un run que hai na rúa, pero en toda Pontevedra, ti vas nunha cafetería e escuchas falar se Lores vai estar os 4 anos ou non vai estar os 4 anos, ou vai deixar a outra persona para que o BNG teña capacidade e tempo para que unha persona este ali. Eu penso que non vai quedar os 4 anos, eu cando lle preguntei, non me contestou taxativamente vou estar os 4 anos, é unha das cousas que nos estábamos esperando a resposta del. El di que se presentou, pero nunca dixo 4 anos exactamente. El sempre digo, eu vou quedar no Concello, pero non di ni cuánto ni como, por tanto é algo que está na rúa e non simplemente preguntamos para sabelo porque temos dereito a que os pontevedreses saiban se ten pensado xa irse en algún momento. Bueno, pois nos tamén lle fomos preguntar ao alcalde Lores a ver se tiña pensado quedar, se ten pensado quedar ata o ano 2023, se ten pensado rematar este mandato, ostentando o bastón de mando, e isto foi o que nos contou. Sí, vou estar 4 anos máis, eu nunca dixen que non iba a estar 4 anos máis, non sei, eu supoñome que é unha especie de noticia ou de información interesada que ademais non ten sentido, non? En todo caso, eu non me vou a ir, non? Eu non me vou a ir. E, en segundo lugar, tamén están equivocados, porque isto é un proxecto colectivo. Isto é un proxecto do BNG, do equipo do BNG, e de moitísima xente que quere que sigamos traballando por esta cidade. Bueno, tamén o primeiro que falou dixo que ia estar os 4 anos, pero despois dixo que somos un equipo e dixo un poquinho a porta aberta. Ben, el contesta que está 4 anos, non nos vamos a acreditar no que el di, e se está 4 anos, pois o mellor para el. Falábamos antes dos bons resultados do Partido Popular con ese incremento ata chegar aos 9 concelleiros. Tivemos as xerais, tivemos as municipais, tivemos tamén as europeas e incluso en 12 comunidades autónomas de España tivemos tamén as eleccións autonómicas. E o Partido Popular pois non pasa polos seus mellores momentos a nivel xeral. Non sei como ve a situación do seu partido a nivel español. Teño que dicir que hai unha división clarísima da dereita en tres, polo tanto iso fai que todo sexa máis complicado, pero teño que dicir que o resultado do Partido Popular nas nacionais foi francamente malo, foi o peor resultado que eu recordo, que debemos abrir un período entre todos un pouco para ver que aconteceu, que pasou e como podemos solucionalo. Despois, a nivel das eleccións municipais, bueno, en Pontevedra tivemos grandes noticias, Pontevedra foi unha boa noticia, Marín foi unha grandísima noticia, Lalín foi unha noticia espectacular, Sanxenxo foi unha gran noticia, con a maioría absoluta de... Pero sí que é certo que tamén incluso na nosa contorna sí que foi en retroceso o Partido Popular. Claro, pero é verdade que o Partido Popular retrocedeu, e é verdade que temos que abrir, bueno, entre todos, pensar que pasou,
que podemos facer para melloralo. Eu sempre digo que o que temos que estar é escoitando a xente, abrir canales de comunicación de todos os tipos personais, que son os máis importantes, pero despois as redes sociais, despois comunicación cos asociacións, para saber un pouquiño o que está. É verdade que a marca PP non está no seu mellor momento, pero eu todavía confío no meu partido e confío claramente no Partido Popular de Galicia, que sempre foi un gran partido. E máis, o Partido Popular de Galicia sacou os mellores resultados de toda España, polo tanto, tampouco vamos a dicir aquí, ni vamos a dicir que foron bons resultados porque non é certo, ni vamos a ser catastrofistas, xa virán tempos millores. Non sei se nese proceso de reflexión interna o liderazgo de Pablo Casado continúa... Non penso que sexa esa a decisión que teñamos que tomar. Pablo Casado estivo nun congreso de fai 11 meses, que gañou legalmente e de forma absolutamente clara, e eu penso que Pablo Casado todavía ten que ter un percorrido, leva pouco tempo, tivo un mal resultado, pero temos que entre todos axudar a Pablo Casado, que continúa sendo o líder do Partido Popular, e entre todos axudalo. É verdade que cando hai un mal resultado, pois tens que ver que pasou entre todos, e a nivel nacional non son eu que vai dicir o que temos que facer, pero sí que hai que intentar entre todos reaccionar. O Partido Popular é un partido grandísimo, un partido con vontade sempre de gañar e de gobernar, un partido que ten unha historia moi boa e que temos que continuar percorrendo este camino de man dos cidadáns. Houve unha fragmentación tamén na dereita, non? Entre Claro, PP, Ciudadanos e Vox. Si sumas os votos de Vox, Ciudadanos e PP, sería próxima maioría absoluta. Por lo tanto, hai que analizar un pouquiño esta fractura. Eu penso que moita xente que votou nas eleccións nacionais a Vox arrepentiuse claramente. Por exemplo, Galicia é un exemplo en que non hai un só cancelleiro de Vox, por lo tanto, temos que congratularnos destas cousas. E penso que a xente de Galicia todavía identifica o Partido Popular como o partido máis cercano e máis parecido á súa terra, e iso é o que temos que manter. Os resultados non foron bons, en Galicia foron mellores do habitual, en Pontevedra foron moi bons para o que estaba a xente prevista, eu estou moi contento, pero non nos conformamos con estes resultados. Outros poden estar contentos con os resultados que tiveron, nós non, nós queremos máis, e o que queremos é ter vontade de gobernar e conseguir gobernar. Por certo que vostede xa dixo hai tempo, creo que no pasado mes de xaneiro, creo recordar que iso de pactar con Vox que non o acababa de ver con vos ollos, non? Naquel momento foi porque se está discutindo un pouco en Andalucía, Vox pedira que se quitaran as axudas á violencia machista. Sí. O que dice é que hai liñas vermellas para todo. Non pode ser que o Partido Popular, que foi o que puso en marcha a lei de violencia de xénero, o Partido Popular, que sempre estivo do lado da muller, o Partido Popular, que sempre estivo en políticas en defensa da muller, pudese chegar a negociar iso cun partido como Vox. A verdade é que cando se negociou ese punto non estivo en riba da mesa e, polo tanto, houve unha negociación que eu nin coñezo e que foi en Andalucía. Pero é verdade que o que estamos vendo de Vox hai cousas que a mí me gustan pouco. Cousas como, bueno, pues, a defensa das armas, a eliminación das axudas, en algúns casos, a violencia de género, o selín pola mañá nas noticias que había que quitar os recursos sanitarios para algúns inmigrantes. Hai cousas que penso que non se deben ni siquiera pensar. Esas cousas, bueno, pues a mí gústame moi pouco. E entón que lle parecen eses acordos os que se están chegando noutras partes de España con Vox, por exemplo, na Asamblea de Madrid ou na de Murcia? Son aritméticas que hai que hablar e nas quais temos que contrastar programas. Eu non me vou meter na cociña dos demais, bastante teño coa miña, non? Pero se o PSOE pode ir a unha moción de censura de mano de Bildu, no que está Otegi, pois ás veces non é o PSOE o que ten que dicir con quen podes ou non podes pactar. Por lo tanto, aquí, se entre todos chegara a un acordo e dixeran, mira, nos non pactamos con estes, ti non pactas con eses, podía ser. A aritmética hai que ter o programa e despois que o programa se cumpla. Eu entendo que neste momento que se ha fraccionado tanto a política, eu sempre falo con políticos que foron fai varios anos, e antes era moi fácil, tiñas PP, PSOE e ás veces BNG, as cousas eran moi sinceras, o votabas unha, votabas outro. Agora a xente ten moitísimas opcións e, bueno, é bo que as opcións e o que ten que ser bo é que o Partido Popular recupere o liderazgo do centro-dereita, o Partido Popular recupere a sintonía coa sociedade e o Partido Popular recupere que entre todos
consigamos ter unha sociedade mellor que polo que traballamos todos os que estamos aquí metidos na política. E por último, xa, esa reunificación da que se fala moitas veces da dereita agora fragmentada, cree que é posible ou aquilo que rompeu xa non se pode volver a unir? Bueno, todo é posible. O que temos que ver é que, claro, chamar a ciudadanos de centro-dereita, cando un día pactan con uns, outro pactan con outros, non sabemos moi ben... Agora o Partido Popular é o socio preferente, non? Sí, dixeron que sí, pero se salín que ian pactar non sei onde co PSOE. Entonces, o Ciudadanos, Vox ti sabes onde están, pero Ciudadanos non sabes moi ben hacia onde queren ir ou quen queren ser ou que ideoloxía teñen. En Galicia a única cousa que sabemos de Ciudadanos é que querían que o AVE non chegase a Galicia e que paralizasen as inversións. Foi das poucas cousas que eu oía a Ciudadanos, por lo tanto, bueno, eu penso que o Partido Popular ten que retomar o liderado do centro-dereita e pouco a pouco ir facendo que esa xente que se foi a outras opcións por algúns motivos, como pudo ser no seu momento a corrupción, veñan ao Partido Popular outra vez e se encontren cómodos nas nosas siglas. Bueno, Rafa Domínguez, que haxa moita sorte neste novo mandato que comeza xa este vindeiro sábado e parabéns de novo por eses resultados, por eses 9 concelleiros que conseguiu o Partido Popular na cidade de Pontevedra. Moitísimas gracias, boas noites. Nos facemos agora a última pausa publicitaria da noite e de contado falamos con Ángel Moldes. A incógnita está sobre a mesa no Concello de Poio porque a estas alturas aínda non está 100% asegurado que Luciano Sobral sexa o alcalde a partir do vindeiro sábado. Ángel Moldes di que el tamén pode ser o alcalde. Volvemos agora. Seguimos no Contrastes aquí en Canal Rías Baixas e marchamos agora ata un concello onde parecía que non había partido, pero seica pode haber aí algo porque ao final pode que sí que haxa algún que outro movimento. Falamos do concello de Poio, xa están a ver aí na súa pantalla, porque o Partido Popular, a forza máis votada, di que non descarta facerse coa alcaldía da localidade. Os populares, como digo, converteronse na forza máis votada no municipio, pero o BNG e o PSOE suman o mesmo número de dis. O PP ten 8, o BNG 5 e o Partido Socialista 3, 5 máis 3, e quen falta aí é Avante Poio, cunha única acta que se converteu na forza que é clave para inclinar a balanza para un lado ou para outro, para o lado de Ángel Moldes ou para o lado de Luciano Sobral e Chelo Besada. A suma de PP con Avante Poio daría para artellar un goberno alternativo ao veterano Luciano Sobral. E temos aquí connosco no plató de Contrastes a Ángel Moldes, o líder do Partido Popular. Moi boas noites. Boas noites. Benvido ao Contrastes. Vostedes agora mesmo non descartan que iso poida pasar, non? Que finalmente vostede o sábado poida acabar converténdose no alcalde do Concello de Poio. Sí, vamos a ver, nós saímos a gañar as eleccións, as gañamos, outros saíron a empatar e as perderon, e agora, pois, eu creo que si o que se quere facer é ter en conta a vontade política dos veciños de Poio, eu creo que está claro quen ten que ser alcalde o próximo sábado en Poio. Outra cousa é que eso que os veciños votaron democráticamente nas urnas se queira transformar nun despacho e por intereses personales, partidistas ou por outras cousas que seguramente nós non podemos afirmar nin confirmar, pois pode suceder outras cousas. A día de hoxe estamos moi tranquilos, sabemos e temos claro, e desde aquí queremos aproveitar para darlle as gracias aos veciños de Poio por ser o noso proxecto máis votado, o máis apoiado, por ser o noso equipo o equipo máis apoiado e por ser o candidato que máis votos tuvo nestas eleccións. Logo, é moi gratificante sentir que o teu povo te quere e creo que outros non poden decir o mismo. Eu creo que o Partido Popular, se collemos o que é o mapa de todo Poio, vemos que suben todas as parroquias, vemos que gana en todos os colexios menos un en Porto Santo que se perde por un só voto, e entendemos que realmente a xente en Poio votou cambio. O que si temos claro é que a xente en Poio está farta xa de ter 2 alcaldes, e o que si temos claro é que a xente en Poio non votou de pasar de 2 alcaldes, en este caso dun alcalde e unha teniente alcaldesa, a ter 3. Logo eu creo que o sábado, si a xente en Poio, en este caso, si os partidos que forman a corporación ou que poden formar a corporación son responsables e entenden o mensaxe dos veciños de Poio que transmitiron nas urnas, o normal, sexa con acordos ou en minoría, é que o candidato, en este caso a miña persoa do Partido Popular, pois ten que ser o próximo alcalde de Poio. Xa dicía, o que en decido final vai ser Silvia Díaz, ex concelleira do Bloque Nacionalista Galego, agora liderando Avante Poio. Reuniuse vostede, non, nestas últimas datas con Sí, ela? eu, en este caso, pois, a semana pasada nos reunimos un día con ela e coa súa número 2, se mal non recordo, máis de 3 horas de reunión, analizamos os programas, nos levamos un documento serio, donde facíamos unha comparativa
do que son os dous programas, e donde eu lle decía e lle facía unha reflexión. Vamos a ver, eu creo que cando son as eleccións municipais, a xente máis que votar ideoloxías, máis que votar partidos, pois vota persoas. E creo que en Pollo isto xa ten sucedido anteriormente, podíamos ver como en outros comicios, pois xente incluso que era do Partido Popular, pois votaba a Luciano Sobral, pero vimos como en estas eleccións ocurriu todo o contrario. Vemos como a xente do Partido Popular votou ao Partido Popular e xente que habitualmente votaba ao Partido Nacionalista ou ao Partido Socialista incluso, pois desta vez pois, votou o candidato ao Partido Popular. Temos un dato moi bo. En estas eleccións coincidiron coas europeas. Pois en Pollo houve máis de 1000 persoas que nunha man levaron o sobre do Partido Socialista para votar nas europeas e na outra man levaron o sobre do Partido Popular para votar nas municipais. Eu creo que a xente realmente en Pollo está cansa de que todo siga igual e realmente o que buscan é unha renovación. E nos creemos que esa renovación non pasa nin por Luciano Sobral, que leva 40 anos de concelleiro, 24 de alcalde, nin por Chelo Besada, sendo 16 anos socia de Luciano Sobral. Logo, eu creo que sería unha irresponsabilidade por parte da Avante Pollo que traicionaran a vontade política dos veciños de Pollo. Eu estou seguro que moitas das persoas que votaron Avante Pollo votaron para cambiar as cousas. Non votaron para darlle os votos a Avante Pollo e que eses votos se traduzcan para que Luciano Sobral siga de alcalde no noso concello. Logo, eu creo que é unha responsabilidade moi grande para Avante Pollo, para Silvia Díaz. Eu espero que asuman esa responsabilidade e o teñen moi fácil. Nos, nesa reunión que mantuvemos, propoñamos así de simple, que voten por sí mesmos. Votando por sí mesmos, pois vais a ver a vontade política dos veciños de Pollo. Nos, ao ser a lista máis votada, pois gobernaríamos en minoría. Nos, nesa reunión que mantuvemos, e ofrecimos algo moi claro, que era, nos chegamos a esa reunión con moita humildade, nos cando fixemos a reunión con Silvia, lle decíamos, nos sabemos que somos a forza máis votada en Pollo, nos sabemos que temos 8 concelleiros, pero tamén sabemos da importancia que ten o teu concelleiro, que é a chave en estes momentos para gobernar Pollo. Nos lle propuxemos un documento que chamamos un documento de regeneración e do cambio en Pollo, que o que decía era pois que ela elexira si quería estar nun goberno con nós ou, pola contra, si quería, en este caso, votar por sí mesma e nós, inda así, sendo moi humildes e respetando esa chave que ten ela, lle ofrecíamos a ter concellerías fora do que era o equipo de goberno, cousa que non é nova en Pollo. Luciano Sobral no seu día xa foi concelleiro sin estar no goberno do Partido Popular, votouse a sí mesmo el tamén o candidato do Partido Socialista e no seu día permitiu que Armando Couselo fose alcalde e non fose alcalde Emilio Rei Fonseca. Creo que non é nada novo en Pollo, creo que non lle foi malo ao alcalde no seu día cando foi concelleiro únicamente de Alumeado e despois, anos despois, conseguir ser alcalde, leva 24 anos de alcalde, e nos esperemos que Silvia reflexione e que, sobre todo, se antepón os intereses dos veciños de Pollo, se o que pensa é realmente en Pollo e se olvida de outros temas que eu creo que nas eleccións municipais os veciños non entenderían que sean ideoloxías, pensamentos internos, problemáticas do pasado. Logo, eu creo que a xente non entende en Pollo. Me decía hoxe unha veciña, cando viña para aquí, que ela o tiña claro, como unha persoa que foi, hai que recordar que Silvia, fai 3 anos, a votaron do BNG, non é que marchou, sino que a votaron, ela incluso pediu seguir como independente, lle dixeron que non, incluso lle recriminaban que tiña que devolver a acta. Logo é moi difícil de entender cando, despois de facer todo isto, se volva, en este caso, a apoiar a esa xente. Que diferencia hai? Que para que goberne Luciano Sobral, Silvia sí que ten que votar a Luciano Sobral, e para que goberne o Partido Popular non ten que votar, sino que ten que votar por sí mesma. Eu creo que, si é responsable, e si collo o mensaxe que veu nas urnas nas pasadas eleccións, eu creo que o normal é que votase por sí mesma e que deixara gobernar, en este caso, a candidatura máis votada que foi a nosa. Incluso nós, en ese acto de humildade, aparte de ofrecerlle concellerías fora do goberno, lle ofrecemos formar parte da Comisión de Goberno, porque nós, inda que estea fora do goberno, queremos que fiscalice a nosa labor. Lle ofrecemos ser presidente da Comisión de Facenda, porque sendo presidenta da Comisión de Facenda, ela sabe os temas que se van a tratar no pleno. E tamén lle ofrecemos ser presidenta de todas as comisións informativas de todas aquelas áreas que ela, en ese caso, queira liderar. Pois se é de cultura, pois se é de urbanismo, o que ela queira. Nós creo que fomos moi humildes, fomos moi respetuosos e creo que outros non están actuando igualmente con ela. Proba delo é que hoxe mércores estamos xa a escasos días da investidura e a día de hoxe son incapaces de decir que teñen un acordo de goberno. Logo eu, a miña pregunta que fago, a miña reflexión é si son incapaces xa na arrancada a de poñer encima o importante para Pollo
e chegar a acordos fundamentais que é o que vai a suceder cando se tomen medidas importantes. E tamén hai que facer unha reflexión do que decía fai moi pouco. Na campaña electoral decía que Poio estaba estancado, que se daba conta que Poio, desde que está na oposición, ela se deu conta que non era un concello transparente, logo non sabemos como vai a justificar todo iso en 3 días para decir que vai a votar un alcalde que fai unha semana estaba criticando. Eu creo que a súa postura é moi difícil e eu tamén lle facía unha afirmación. Se o sábado ela vota, en este caso a Luciano Sobral como alcalde, a partires do sábado, ela vai a apoiar o que non apoiaron os veciños de Poio. Logo, a partir do sábado, ela vai a ser a responsable e a única culpable de todos os problemas que existen en Poio. Empezando pola ubicación da depuradora, é un problema fundamental. Non sabemos cal é a mensaxe de Luciano Sobral e de Chelo Besada, que esa depuradora se faga en Sanxenxo. Non sabemos se nese hipotético tripartito vai a ser Silvia a que busca ubicación para esa depuradora, pero que ten que ter claro unha cousa, que se o sábado ela transforma a Luciano Sobral en alcalde, a partires do sábado, todos os problemas que teñan en Poio e que non se lle busquen solución, a única culpable vai a ser Silvia Díaz e o único partido culpable vai a ser Avante Poio. Claro, vostedes tendenlle a man, pero que la di é que eu son de esquerdas. Imos coitar declaracións de Silvia Díaz a Canal Rías Baixas. Sendo como somos unha organización política de esquerda, pensamos que o coherente é intentar chegar a algún acordo e algunha negociación con ese bloque de esquerdas que tamén tivo fixo unha suma de 8 concelleiros nos resultados das pasadas eleccións. Ela di que coherente negociar coa esquerda. Se o utilizamos como unha palabra bonita, pois moi ben, pero vamos aos feitos. No seu programa ven que se eliminaría os mandatos a 8 anos. Coherencia sería que se ti acabas de dicir eso nunha campaña e poñelo nun programa electoral, como vas a justificar ante os veciños de Poio que vas a facer alcalde unha persoa 27 ou 28 anos alcalde? Cando ti no teu programa levas que aos 8 anos hai que eliminar tanto as alcaldías como as vicealcaldías. Logo non ten moito sentido eso que di. E tamén é unha pena que esa mensaxe que fala ahora de bloque de esquerdas, que seguramente se o chega a decir na campaña electoral, seguramente non tendría os votos que ten, porque ela na campaña electoral falaba de renovación, de regeneración, de cambio. Logo, se chega a decir que se quita un concelleiro faría alcalde a Luciano Sobral, seguramente que non tiña ni un só concelleiro. Logo, eu creo que se ao final o sábado fai alcalde a Luciano Sobral, o que estaría é incluso engañando os seus votantes. Logo, eu creo que coherencia é unha palabra moi bonita, pero si realmente, valga a redundancia, si somos coherentes, ela non debería de apoiar a Luciano Sobral como alcalde de Poio. Vostede mesmo chegou a dicir hai uns cantos días que o programa electoral do Partido Popular de Poio e o de Avante Poio parecíanse moito máis que o de Avante Poio ao do Bloque. Sí, moi fácil, vamos a ver, como os documentos son máis importantes que as palabras, os únicos 2 programas que falaban de regeneración, de transparencia, de presupostos participativos, porque non se só lle levamos nun documento a esa reunión, e ao final tuveron que recoñecer que realmente coincidíamos nese programa en máis do 90%. Por exemplo, nos falábamos que estamos en contra dun corredor que leva tanto o Partido Socialista como o BNG, que falaba de bordear todo o Poio e poñer a xente, que turistas sobre todo, que veñan de Pontevedra ou de Madrid ou de outras zonas, poñelos en Sanxenxo en menos de 5 minutos. Nos estuvemos en contra deso e eles no seu programa din que non están de acordo nun vial polo Castrove. No debate que tuvemos aquí nesta casa, por exemplo, o candidato do Partido Socialista decía que o Consello de Participación Veciñal era un instrumento que non facía falta. Logo, non ten sentido que agora, como vai a justificar que o seu programa se parece máis ao do Partido Socialista ou ao do Bloque Nacionalista Galego, cando é mentira. A parte, está plasmado nun documento. Logo, creo que ten difícil justificación. Falaban tamén de transparencia, de que Avante Poio tamén reclamaba máis transparencia no Concello, un argumento que comparten tamén vostedes, pero vostedes critican a falta de transparencia que está habendo, segundo vostedes denuncian, nesas negociacións a 3 entre BNG, Partido Socialista e Avante Poio. Sí, vamos a ver, eu creo que a veces caímos no error de ser pouco humildes, non? E a veces caímos no error de decir moitas cousas e facer o contrario. Logo, unha das frases que leva normalmente Avante Poio, no seu programa de máis que lin, a transparencia vai no noso ADN. No Partido Popular de Poio somos un pouco máis humildes. Non presumimos da transparencia, intentamos aplicala pouquiño a pouco. Logo, a día de hoxe, o único documento que foi enviado aos medios de comunicación e está publicado en redes sociais e é o meu compromiso que eu fixen con toda a executiva do partido e con todos os veciños de Poio, o único documento que os veciños de Poio poden consultar para saber o que lle ofrecemos para gobernar en Poio, ese documento que falábamos de regeneración e de cambio, é o Partido Popular. Nos non decimos que levamos a transparencia no ADN, non, decimos que intentamos ser transparentes. Logo, fomos os únicos
que nese documento plasmamos o que lle ofrecíamos e o fixemos público, mandamos aos medios de comunicación, lo mandamos a vos e lo publicamos en redes sociais e todo o mundo que o quere consultar o pode consultar. Cando ti dis que levas a transparencia no teu ADN e resulta que levan xa 5, 6, 7 reunións e a día de hoxe os veciños de Poio non saben de que se está falando, eso non é ser transparente, eso non é ser coherente. Logo, o normal, despois de 6, 7 reunións que levan, o normal sería, mire, veciños de Poio, Avante Poio lle pide Luciano Sobral a alcaldía, por poñer un exemplo, ou lle pide Luciano Sobral a tenencia a alcaldía. Estamos falando de, por exemplo, buscar unha ubicación para a depuradora. Estamos falando, por exemplo, de máis de 1.800 veciños que non teñen auga e máis de 2.000 que non teñen saneamiento. Pero non sabemos do que falan. Logo, está moi ben presumir de transparencia, pero despois hai que ser coherentes e ser consecuentes. Logo, unha cousa é do que se presume, e decían por ali xa no meu pueblo, dime do que presumes e che direi do que careces. Logo, está moi ben presumir de transparentes, pero hai que leválo un pouquiño á práctica. Logo, nós non queremos presumir de transparentes, pero sí que podemos decir que somos o único partido que públicamente fixo e di o que lle ofreceu a Silvia Díaz. Porque non temos nada que esconder, porque nós o único compromiso que temos é cos veciños de Poio e o único que queremos é intentar trasladar os veciños de Poio o que eles votaron. E a día de hoxe o programa electoral que máis apoiaron os veciños de Poio foi o programa que nos presentamos. Sospeitan que xa teñen o BNG, o Partido Socialista e o Avante Poio un acordo, pero que non o fixeron público, que tamén pode pasar. Tamén pode pasar. A día de hoxe, eu creo que a atitude que están tomando cos veciños de Poio é moi irresponsable. Eu creo que lle están faltando o respeto aos veciños de Poio. O normal é que se teñen un acordo que o digan, o normal é, se non van a ter ningún tipo de acordo, tamén que o digan, pero o máis importante é que lle digan aos veciños de Poio de que están falando. Se están falando dos problemas do pasado, de cando a votaron do partido, de por que a votaron, se ela está falando con eles con esa frustración no seu día que a votaron. Logo, todo eso sería importante que os veciños o souperan. Ou, pola contra, se realmente están falando dos problemas de Poio. O sábado tuvemos unha manifestación de todo o sector bateiro, do sector do mar, que di que non aguantan máis. Temos que buscar unha ubicación para a depuradora de Poio. Non sabemos se iso está saindo nas reunións. Non sabemos se están falando da baixada de impostos, non sabemos se están falando do reglamento do cemiterio, non sabemos se están falando de inversións en infraestructuras deportivas, porque iso todo foi o que votaron os veciños de Poio de forma mayoritaria no programa do Partido Popular. Moito se está falando, decía, nas rúas de Poio, non nas propias rúas, os propios veciños, de que pode pasar este vindeiro sábado, se finalmente continuará Luciano Sobral ou se pola contra será vostede o que se faga con ese bastón de mando. Nós tamén saímos dar unha volta polas rúas de Poio para preguntarlle aos veciños a ver que opinan. Está ben que subir o PP, porque xa son moitos anos gobernando o Bloque, o PSOE, isto quero un cambio xa. No va a haber el cambio que la gran mayoría queríamos. Penso que si hai un cambio sería peor seguramente. Ese señor leva 24 anos como alcalde e eso non pode ser. Hai que cambiar, hai que mirar máis para allá, non sempre mirar a mesma xente. 24 años gobernando, para qué? O lóxico é que cheguen a un acordo o BNG, o PSOE e a esta edil independente, non? Eu creo que debería de haber, pois como moito, 2 legislaturas para todos. Inda que ao mellor non cambiase o partido, sí que cambiase pois a directiva, non, o alcalde, os concelleiros que se presentan, porque eu penso que sí que se estancan un pouco na forma de traballar e que teñen un método sobre traballar nuns temas, adícanlle menos a outros. Non me parecería lógico que los de Avante firmaran, o sea, llegaran a acuerdo con el PP, no sería lógico, no me entra a la cabeza que puedan pactar esos dos. Bueno, pois opinións para todos os gustos, o debate tamén está servido tamén nas rúas de Poio. Non sei se os veciños durante todos estes días lle están facendo tamén chegar aos seus pareceres sobre o que pode pasar. Sí, vamos a ver, eu creo que aí víamos nas entrevistas de forma mayoritaria, creo que 2 persoas é a que eu contabilizaba que non verían lóxico ou que apostaban máis por un pacto de esquerdas e demais. O resto dos veciños falaban claro. Isto é o que sucede. Vamos a ver, eu creo que si agora mesmo se collemos os resultados electorais e vemos o que foron os votos, vemos que, por exemplo, na parroquia de San Xoán, pois foron máis de 700 persoas, que era realmente un bastión, donde tiña o BNG un bastión, un núcleo duro de votos, e vemos que eses votos se trasladan directamente ao Partido Popular.
Vemos parroquias como, por exemplo, Raxón, donde se chega preto do 60% o apoio ao Partido Popular. Vemos parroquias como Samieira, que incrementa o Partido Popular. Vemos parroquias en San Salvador, que normalmente o que facían era non ir a votar, esta vez foron un pouco máis a votar, pero todo ese incremento se foi ao Partido Popular. Lo Campelo, en todas as localidades, o apoio foi mayoritario ao Partido Popular. Incluso eu creo que, polos resultados, hai un dato que está aí, que nós temos máis votos nestes momentos con 8 concelleiros que algunha das maiorías que o quitou o propio alcalde. A penúltima maioría que quitou o alcalde de Pollo fora con 3.700 e pico votos e nós temos preto de 3.900 votos. Logo, eu creo que a xente votou Regeneración e votou Cambio. Eu creo que non entendería que o próximo sábado ese voto de Regeneración, ese voto de Cambio se transformara en pasar de 2 alcaldes a 3, ou se pasara de ter un alcalde que xa leva 40 anos de concelleiro, 24 alcalde, e se mantuvera o mesmo alcalde, a mesma teniente alcalde, pois é unha terceira persoa. Logo, eu creo que non sería serio, creo que os veciños de Pollo, na rúa, no día a día, están fartos de todo isto, están fartos do continuismo, están fartos de que non se busque solución aos problemas reais de Pollo, e creo que sería unha irresponsabilidade o feito de que se traizoara a súa vontade política e ese mensaxe que enviaron de Regeneración e de Cambio, pois non se levará a cabo a partir do próximo sábado. Os resultados do Partido Popular indiscutibles son bons, son positivos, é a primeira forza agora mesmo no Concello de Pollo, pero pidolle que faga tamén algo de autocrítica. Que lle fallou o Partido Popular, por exemplo, para non conseguir unha maioría absoluta? Pois ben, eu creo que temos, por exemplo, unha parroquia como San Salvador, que inda que fixemos un bo traballo para intentar que vayan a votar, eu creo que ese plus se notou o feito de que fora unha das parroquias que máis abstención tuvese, que quere dicir, é un lugar moi complexo, a xente que conozca Pollo e que conozca San Salvador, pois se vai a dar conta que moita xente que vive na parroquia de San Salvador, en zonas como a Caira e demais, que se van moi temprano das súas casas e que volven moi tarde ás noites, e que moitos incluso non se identifican cos problemas que existen e coa importancia que ten o seu voto. Logo, eu creo que, se queremos facer autocrítica, pois podemos decir que nos faltou máis motivación para que esa xente fose a votar, e despois, pois, sempre se pode dar algo máis. Pero eu creo que vai a ser moi complicado que en calquer comicio electoral, cos votos que quitamos nós nestas pasadas eleccións, non hai un alcalde que teña maioría absoluta. O que máis? Eu estou seguro que se, por exemplo, a candidata de Avante Pollo, na súa campaña, chega a decir que co seu voto iba a facer alcalde a Luciano Sobral, non quitaría ni tan siquiera un concelleiro. E fíjate o que é esta lei electoral, que, bueno, que eu a respeto, porque non vale decir ahora que pasou, decir que estás en contra. Cando empezaron o que son os comicios, xa sabíamos cal era a lei, e agora hai que aguantala. Pero fíjate no detalle, se a concelleira de Avante Pollo non chegase ese 5%, nós estaríamos máis preto do 10% que do 9. Logo, un pouco non reflexa o que son os datos do que sucedeu en Pollo. Por eso eu creo que o malestar que existe na rúa, porque maioritariamente, vayas por onde vayas, persoas que votaron ao Partido Popular, non incluso nin a Partido Popular como partido, sino que eu creo que a xente en Pollo votou por un programa que transmitía ilusión, por un candidato novo, por decir, oye, é que eu lle dicía na campaña, o dixen aquí neste debate, pedimos unha oportunidade de 4 anos. Se nós en 4 anos non somos capaces de dar unha transformación ao noso concello, pois nos mandan para casa e iso é a democracia. Eu creo que a xente se veu un pouco defraudada con todo eso, porque maioritariamente votou Cambio, votou ilusión, votou renovación, e creo que eso non transmite nin Luciano Sobral, nin Chelo Besada, e creo que sería un error que Silvia Díaz, unha política xoven, con futuro por diante, pois fora da man de dúas persoas que en este momento están en retirada política do noso concello. Eu creo que son dúas persoas que claramente o seu ciclo político rematou. Xa miraremos se a partir de sábado siguen ou non, e se siguen, xa miraremos se terminan toda a legislatura, pero creo que non sería a vontade política dos veciños de Pollo. Falando de autocrítica, que lle preguntaba eu agora, hai tamén quen di que vostede xerou certo clima de crispación na política local. Non sei se cree que isto é certo, que isto é así. Home, vamos a ver, eu creo que hai xente que ten que ter claro dúas cousas. Unha cousa estar no goberno e outra estar na oposición. Home, se queren a esa xente que nos di que creamos crispación, facemos memoria e lle recordamos o que facía Luciano Sobral fai 25 anos. Eu creo que a xente que coñece a realidade de Pollo, se lle falamos da oposición que facía o BNG e a que fai o Partido Popular, seguramente hai moita xente que nos di que non somos moi blandiños. Que pasa? Que lle molesta. Nos fomos unha oposición traballadora, peleona, intensa, e claro, hai que darse conta que fai 4 anos
2 meses despois, nós estábamos na rúa xa. Nós estábamos, por exemplo, dicindo aos veciños que iban a ter un reglamento do cemiterio de San Xoán que iba a transformar propiedades a perpetuidade en concesións na parroquia de San Xoán. Eu sei que eso molestou, e aí se ven os resultados. Creo que a xente se deu conta do que nos dicíamos, e iso se transformou en cambio de votos do BNG ao Partido Popular. Nos saímos á rúa e eles se reían, decían que eran 4 do PP, cando facíamos manifestacións pola baixada do IBI, cando fixemos aquela rodeo do teu concello. E eles se reían, decían, no, esos son 4 do PP. Parece que non foron 4, parece que foron uns cuantos miles de persoas que, ao mellor, por comodidade non queren ir ás manifestacións, pero sí que estaban de acordo na nosa mensaxe. Aproveito hoxe aquí, que estamos aquí nesta canle, para dicirle aos veciños de Poio que a partir do sábado eu non sei o que vai a suceder. Eu saín a gañar, gañamos, queremos dar as gracias aos veciños de Poio por ese voto que nos deron, e decirlle que suceda o que suceda, ou ben no goberno ou ben na oposición, decirlle que o noso compromiso é con todo ese apoio que nos tuvemos e con toda a responsabilidade o que vamos a facer é traballar para que Poio mellore, ou desde o goberno, que é onde queren os veciños que estemos, ou desde a oposición, que é o mellor onde esas negociacións nun despacho transforman a vontade política dos veciños de Poio. Pero que si lle decimos é que a partir do sábado nos vamos a estar traballando desde o minuto 1, ou ben no goberno ou ben na oposición. E a nosa folla de ruta vai a ser o noso programa electoral. Buscar unha ubicación para a depuradora, darlle agua a todos os veciños de Poio, ter saneamiento, unhas infraestructuras deportivas adecuadas, baixar impostos, ese vai a ser o noso cabalo de batalla, esperemos podelo facer desde o goberno, e se non é así porque outros o impiden, non os veciños de Poio, sino que outros negociando nun despacho, pois traballaremos desde a oposición. Deixeme preguntarlle tamén xa por último, pola Deputación de Pontevedra, o Partido Socialista quedou un deputado desde a forza máis, da maioría absoluta, mellor dito. Quixera preguntarlle tamén, xa que vostede é o voceiro dos populares tamén na Deputación, polo futuro do seu partido, non? Pois como queda a súa formación a nivel provincial despois dos resultados das municipais nas que houbo un retroceso na súa formación? Sí, vamos a ver, eu creo que os resultados, o que nos escoito igual di, pero que está dicindo este home, son enganosos na provincia de Pontevedra. Inda que parece que o Partido Socialista ganou enormemente, non é verdade. O Partido Popular ten máis alcaldías que o Partido Socialista, o Partido Popular ten centos de concelleiros máis que o Partido Socialista, pero hai que ter claro unha cousa, só do Partido Judicial de Vigo veñen 9 concelleiros, ou perdón, 9 diputados. Logo, non é un reflexo do que está sucedendo no que na totalidade da provincia, sino que o que sí é verdade que hai un cambio no Partido Judicial de Vigo, Baiona, Nigrán, Gondomar, Vigo, Redondela. Aí vemos que hai un núcleo, e se poñemos un color, podemos ver que hai un color vermello predominante, pero iso non é o que é a lectura predominante en todos os partidos judiciales da que é a provincia de Pontevedra. Sí que é importante a súa subida, e sí que é importante eses núcleos de población, pero creo que para o futuro do resto da provincia non é bo. Non é bo porque as diputacións de Pontevedra, e nos o pelexamos así en todo este mandato, as diputacións non están pensadas para os concellos de máis de 20.000, nin para as grandes cidades. É todo o contrario, están pensadas para os concellos de menos de 20.000 habitantes. Eu creo que se o Partido Socialista, a lectura que fai é que hai que seguir metendo cartos nesas grandes cidades, creo que sería un error. Por poñer un dato, na última comisión de goberno e nas últimas comisións informativas que se aprobaron neste mandato, máis de 31 millóns de euros de inversións para Vigo. Eu creo que iso non é bo. Creo que as cidades, como pode ser Vigo e Pontevedra, está ben que se fagan inversións, pero creo que teñen recursos propios para poder levar a cabo proxectos. Logo, eu creo que as diputacións están pensadas para concellos de menos de 20.000, de menos de 10.000, de menos de 5.000, que anteriormente, eu creo que os alcaldes e os propios veciños sabían a importancia que tiña a Diputación neste tipo de concellos e que os últimos 4 anos foron perdendo, por exemplo, colectivos, eses plans de acción comunitaria, colectivos culturais que foron perdendo protagonismo e que o foron collendo as grandes cidades. Bueno, Ángel Moldes, Partido Popular de Poio, sorte o vindeiro sábado, estaremos pendentes a ver que pasa finalmente e quizáis a próxima vez que veña aquí o Contrastes veña en calidade de alcalde de Poio ou se cadra en calidade de líder da oposición. Estaremos pendentes ao que aconteza no Concello de Poio e graciñas unha vez máis por achegarse ata Contrastes. Sí, moitas gracias primeiro aos veciños de Poio e sí que dicir unha cousa, non sei como vou a vir, o que sí teño claro é que vou a vir co apoio maioritario dos veciños de Poio, que iso é unha responsabilidade moi grande para mí. Bueno, pois estaremos atentos a que aconteza no
no Concello de Poio vindeiro sábado, que é a xornada na que se vai celebrar o pleno de investidura. Estaremos atentos, por suposto, ao resto de concellos da nosa contorna, porque este sábado é o día na que o pleno escolle o que será o alcalde ou alcaldesa de cada unha das localidades da nosa contorna, das Rías Baixas. Así poñemos o punto final a este Contrastes desta noite de mércores. Graciñas, como sempre, pola súa atención. Adeus.